Neste capítulo percorreremos en bici algunha das aldeas máis illadas de Gambia. Sufriremos un pouquiño con un sol abrasador e moitos baobabs. Non vos perdades este día de auténticas aventuras. Pedaleando Gambia. Estando máis de 50 km ao interior e a auga é salada. De feito, dende aquí non se aprecia, pero unha das cousas das que vive esta aldea é da ostra. E nas raíces de aí do manglar pódese ver que hai ostras pegadas. Aí se van os nosos barqueiros e aquí quedamos nós. Vimos no mapa que había unhas aldeas e había un camiño que os unía, entón decidimos que buscar a alguén que nos cruzara ata aquí. Non temos moi claro como será o camiño, así que, para adiante. Acabamos de pasar por un sitio que estaba todo cheo de cangrejos. Era unha puta pasada, nunca vi tantos cangrexos xuntos. Intentamos gravalo, pero non sei como quedaría, porque ao acercarnos escondíase. Así que a ver se sacamos algo de aí. Ir agua. Vas por así por os pueblos de África, non sempre tes onde comprar agua. E o que tes son fontes. Non sempre, nunca hai. Bueno, sí, casi nunca hai. É auga fría menos. Entón tes esta botella, unha botella potabilizadora, e con eso podes coller agua en calquera sitio e facer que sea potable, bebible, sin que ningún tipo de problema. Entón, agora imos mostrar como é o proceso. Vale, o proceso é, primeiro que ven todo o pueblo e te rodea. E despois, tes que coller a auga, metela en tua botella, bombeala, e sale supostamente filtrada. No filtro quedan os virus, bacterias, etc. Todo o que poida ter. Quítalle o sabor e quítalle o olor, pero, bueno, en concreto, esta non sabe moi ben a deste pozo. Okay. Para viaxar aquí a verdade que a nos salvounos a vida, porque se tens que estarte preocupando pola auga, por os camiños e polos pueblos pequenos non podes ir porque non atopas onde comprar auga. Iria, que pasa cando te sentas nun pueblo a descansar e tomar un pouco o vento? Que aparecen 50.000 nenos atrás. Non! Mira. Isto é ao redor nosa. Aí ven Iria coa súa comitiva. Iria, parece unha procesión. E ainda non veñen moitos desta vez. E é sempre así, todo o camiño, todo o camiño. A verdade que nos decían que había carretera. Esta debe ser a carretera, porque hasta aquí viñamos por un camiño. Pero é chulísima, chulísima, chulísima. É como poder ir por, non sei, por dentro dun documental. Ves os baobabs enormes, un montón de palmeiras con cocos. Que pasa? Problema? Que hai bastante area. E para pedalear con unha bici coas rodas tan delgadiñas na area, é un suplicio. Aparte de que debemos estar a 50 graus. Mira, que calor. Hello! Hot! Very hot! Spain! Spanish!
Yeah. Barcelona, Barcelona. thank you very much, thank you very much, thank you very much. Bye, bye. Danos as gracias por todo sempre. Adiós. Yeah, tu bulón. Yeah. Money, money. Money. Give me money. Bye bye. Yeah, thank you, take care, huh? Thank you. O camiño está repleto de baobabs, que son estes árboles gigantescos. Ese dai ao mellor fan falta 8 personas para rodealo. Hai un montón e teñen esa fruta. Entón, Iria acabo de coller unha. Iria, enséñanos como é a fruta. Mentras eu vou enseñando outra cousa interesante. Así normalmente estamos de limpios. Ainda estamos na mañá, daqui á noite isto ainda empeora. Esta é a fruta por dentro. Non teño moi claro que se come realmente. Eu creo que está verde. Está rodeado isto blanco con estas como sementes. Non estamos comendo todo, pero tampouco sabe moi alá. Pero eu creo que ten que estar marrón e este está verde. Pero cómese. Algo máis que decidiría? No. A bici zapateada, que é o que che gustaría. Gustaríache xa deixala aí e non a volver a ver nunca máis? Depende, se teño que levar a mochila ao lombo, non. Ah, bueno, moi ben. Wow. Que eu traio, non será pa tanto, que onte estabas cansada e chegaches á festa e pasouche. Carantaba? Carantaba? Aí? Ok, thank you. Hola. Hello. Ui. Queres facer unha declaración? A ver, está sendo guai, pero estamos pasando moito calor e isto está nos facendo a vida imposible. Pero recordarémolo ben dentro, pero no futuro. Ahora mesmo non sei que decir. Este é o que pasa cando non sabes por onde ir e dirlle a un barquero déixame aí, e xa tiraremos. Pero claro, o que pelas é unha carretera para non ser un carreiro de arena. Sí, para eles esta era a carretera. Además, dixonos un montón de xente. Sí, Hello! Hello. Ay. Veña, va, ahora sei que me queres asesinar, pero por favor, di como te sintes, va. Dame picando as mãos. No, levanta a cabeza, que estou grabando. Non quero agora salir en cámara. ¿Dónde estamos? Non sei ti, ¿A dónde imos? non sei ti, A que hora imos chegar? non sei ti. Oh, Hello. what's up? Is that? ¿Dónde imos dormir, Iria? Non sei ti, Que imos comer, Iria? non sei ti. Temos auga? Un litro. Medio litro. Ah, aí o litro. A ver, cando despois fago os vídeos de YouTube e poño así as partes guais, con unha musiquita bonita, todo o mundo che di, ai, que envidia, estuveches en África, ai, que envidia estuveches aquí, ai, que envidia estuveches alá. Pero a vos damos tanto envidia cando levamos andando coa bici, non sei cantas horas, por isto,
cargados con todo encima, con un solo abrasador, cunha bici bella que se che enterra que tes que ir empuxando, que pesa 1000 demonios, que temos medio litro de auga. Eso é o menos problemático porque en cada pueblo hai algún grifo. Non sabemos onde imos dormir nin onde imos chegar, porque as expectativas son malas con esta carretera. Nadie che sabe dicir, pregúntalle se hai carretera, todos che din que sí, pero non sabes ao que se refieren con carretera. Entón, resumen, Iria. É que non hai nada máis que mellorar, porque é que, como non hai información de nada, hasta que chegas aquí non sabes o que é. Home, a ver, eu, se son sincero, eu estou contento de que nos houbera pasado isto, que estemos onde estamos, o camiño que vimos facendo está cheo de baobabs enormes. A min gústame, pero non saca de que é duro, pero eu estou moi contento de estar aquí, a verdad. Cando pase todo, pois ainda estarei máis, que non vou estar sufrindo. Veña, cortamos. Mira, ben, vou enseñar os meus pés. Tu non queres enseñar os teus? O peor de todo, que cando cheguemos, se temos que acampar non imos ter auga para ducharnos. Ducharnos? Eu inteira creo que non me duchei ainda ninguén. Non, eu tampouco, porque cando chegamos aos sitios de noite fai fresco para ducharte en auga fría. E pola mañan cedo tamén fai frío para ducharte en auga fría. Entón, eu prefiro cheirar mal, realmente. Alas. Vinde, pero sendo conscientes de que é duro, pero merece a pena. Home, se veñen con todo contratada con excursiones, non é duro. Sí, pero se ves con todo contratado de excursiones non vas a estar aquí, non vas vir a este sitio que estamos nós hoxe. Home, mirás pola carretera, conocerás o guía que te leva e algún neno que lle faz un pouco de gracia. Pero nos sitios turísticos non lle faz tanta gracia tampouco. Pit stop! Hello! Give me money. Hey, hi! Hello. Son monos. Sí que son monos, Iria. Ves, o día regalounos. Ves como sempre pasa algo bo para compensar todo o malo. Ai. Hola. Hello. A place to sleep? Here in Kendava? Sleep? Kendava. Here, place to sleep. But Kendava is too far. This is no Kendava. No, here is Keneva. Ah, Keneva. Ah, no, Keneva. Yeah. And a place to sleep? Yes. Where? At MRC. Más. Yeah. ¿Pa ahí y pa ahí? No, this way. Ah, this way. Yeah. Thank you. Yeah. Okay, right? Adelante. Hi. E aí está a nosa habitación e está a del. Despois podo ensinala. Super amable con nós, a verdad. Super amable. Pero así o máis impactante foi, nós íbamos continuar, que hoxe estaba emocionado para continuar, e díxonos que de noite había hienas, que non sempre salen ao mellor á carretera, pero que hai hienas, pois como a Laura jabalís, que a veces vas topas jabalís e outras veces non. Entonces que era perigoso. Así que gracias a este chico, pois estamos aquí a salvo, debaixo dun teito, cenando, Iria estáse duchando, pois estamos moi sucios. Eu teño moita fame e non vou esperar por ela, pero bueno, podemos enseñar aquí as marcas de guerra, da area, as mans. Claro, a ver, as uñas, vida África cas uñas moi cortas, porque isto é moi difícil de limpiar, por moito que laves con auga ou un pouco de xabón, como limpas isto? Bueno, pois estamos xa dormindo, máis ou menos limpos,
nunha especie de empresa na que se fan investigación sobre algo de ingeniería genética. Bueno, a ver, cando escoitas algo deso pensas que imos estar aquí como nos laboratorios, pero non, a ver, é unha casa que parece que está medio de ruir. Iria, a ver, está talada, Está mano. como se fuera unha casa abandonada, pero se nos estuveran limpiando a habitación para nós. Sí, pero é o que me refiero. É como se fuera unha casa bella. Vale, A mí non me queda. transporte gratis, bici, cena gratis, generosidade e alojamiento gratis, generosidade. Reflexión de que iría eu estaba pensando en comer aquí a escondidas porque non temos casi nada de comida para non ter que compartir, e van eles e compranos dos seus cartos comida e non lo cociñan. Entonces, dá moito que pensar. Ahora estaban moi limpicitos, habíamos que ir fai un rato.